Por favor, David, canto teño que esperar? Ai, vou, agora vou. Por fin chega, directora. Levei tanto tempo esperando. Como? Que enxeches o qué? Que levas canto? Mira, con quen te crees ti que estás falando? Eu chego tarde cando a min me dá a gana. Vamos traballar e non teño tempo para inútiles, así que pidoche, por favor, que estés calado, vale? Ya está. Xefa, vale. Podes echarse de aquí. Se quere, que xa están llegando os actores. Vou preparar o texto para os actores. Aqueles días de gloria. Traballei cos mellores directores, cos mellores actores, con George Clooney, con Angelina Jolie. E agora estou aquí e ninguén quere contratarme. Por qué? Nin idea. Pero bueno, para eso veño a facer este casting. A ver se por fin volvo a aparecer no mapa e me volven contratar. Que ganas teño de empezar outra vez. Ves para o casting dos mellores actores e actrices da gran compañía de teatro? Estou moi nerviosa. Son unha gran actriz e veño por Carmir. Con que unha gran actriz, Eso xa o xulgarei. David, vai por unha cadeira e poña ali para que se prepare. Sí, ahora voy. Pero queres apurar? Sí, ahora voy. Ai, que inútil. En serio, non podes con unha cadeira? Ay, cuando no te sobre el corrido ya. Kilómetros. Supoño que ves para o casting, verdade? Sí, eu estou aquí para o casting porque eu admiro moito. Son un actor daqui, da zona, moi cerca da colina, para arriba. Bueno, pero sí, se non me acepta, ensino a marca do tigre. Miradla, Cecilia.
5 son máis rápidos. Que eu quixese unha Robin pero bueno, se ves o casting, serás actriz polo menos. Sí, señora, sou unha actriz, pero es que este non é o traxe que tenía que levar, pero triunfei con este traxe. David, unha cadeira, hai que decircho todo. Corre! David, a porta, outra vez. Sí. Oh. Anda, o que me faltaba, un Spiderman. Vaya home donde gardas as telas de araña. Bueno, mellor deixa a máscara posta, por favor. Bueno, en todos os grupos de teatro ten que haber un bufón. Podes sentarte. David, unha silla. Ahora voy. Mucho mejor. Bueno, xa faltan poucos para completar o casting. Agora voulles facer as probas. E se non son vos, a rúa con eles. David, a porta, é que non hai. Hola, ya estamos aquí. Somos as mellores protagonistas do cole. Venimos para actuar aquí. Que
Pois sí que é certo que Sevilla ten un color especial. Que tiernos, que bonitos. Ui, non sei se vou vomitar. David, dúas sillas. David! Lo que faltaba. Agora con sillas. Xa non pode ir peor. Sí que puede. Alguén lle pode axudar, por favor? Vamos, rápido. Ola, chámame Andrea. Seguramente me coñeceredes por moitas das películas que fixen e por moitos dos actores cos que traballei. George Clooney, Angelina Jolie, Jennifer López... Bueno, pero non estamos aquí para falar de min, aunque sería un tema moi interesante, logo. Estamos aquí para facer unha proba con todos vos. O que non a supere, irá. E o que a supere convertirase nunha gran estrela. Menos que a mí, obviamente. Porque, bueno, eu teño máis experiencia, son alguén. Pero é que vos sois nadie, vale? Así que vamos facer agora. Tamén quería decirvos que vou facer un grupo de teatro. Vos estaredes nel se superades a prova. Se non a superades, Eso sí, debedes saber unha cousa. Debes tener cuidado. pero que faz? Inútil, para que te contratei? Non faz máis que facer o cargo e meterte en todo. Ponte aí e deixanos tranquilos. Apunta que é para o que serves. Veña, home, veña, móvete. Móvete que non vales para nada. Inútil! Que non sei para que te contratei. Xa te podes ir olvidando da paga deste mes. Levanta! Viches como trato ao seu compañeiro? En serio, esta é a mellor actriz de todos os tempos? Se non me houbeses estirpado os lagrimales, choraría. Pobre home. Non tendrá mellores cousas que facer. E agora, mírao, está un tubillo roto. Dame pena. Pobriño, mira como a trata. Xa, a min non me gustou como me tratou antes. Eu pensaba que a directora non fora así. É mala. Os dous primeiros pasaron ao escenario. Supoño que estudastes o guión que viña no periódico para o casting. Por suposto, señora directora. Xa verá que ben o facemos. É a página 147. Non os verdades. É moi difícil. Sí, estamos preparados. Iremos na miña moto. Teño 4 palabras para vos.
non son Spiderman. Son Superman. Seguintes. Ben, empezade na página 55. Xa podedes empezar. Sei bailar moi ben. E yo también. Como dicía, sí que é certo que Sevilla ten un color especial. En fin, xa podedes sentarvos, o casting rematou. En fin, sodes do peor que vin da miña vida. Non hai cousa máis patética. Pero, bueno, sodes os únicos que vos presentastes ao casting, así que aguantareime e farei de vos uns auténticos artistas. Inútiles. Directora, creo que se está pasando. Oi, é verdade, como me estou pasando. Tes moita razón. Anda, despedido, fora daqui, fora da miña vista, non te quero ver máis. Pero, xefa, eu sempre fixei as cousas por ti. E agora me despides. Eu son a mellor actriz e directora do mundo. Largo. Así non. Tes razón, despedirlle o pobre pie mal, a quen se lle ocurre? Pero pensa, ele ha estado moito tempo con ela, sabrá algo de teatro. Bueno, vou chamar ao meu amigo Vin, para falarlle, para que... Sabes quen é? Non te he presentado a Vin. Vin Diesel, sabes quen é, non? Vou a dicirlle que veña, e con todo o equipo, que vamos a gravar a Fast and Furious 8. Sí? Pois vamos.
E facer un club de teatro novo tamén. Bueno, Sí, eu quero ir tamén. Ten a perna rota, o cuidaremos. E despois faremos a película sen esa tía que trata mogollón e moi mal a las personas. Eu penso que David nos tratará moi ben. Sí, David é listo. bueno, pois nos vamos. Sí, vámonos, chicos. Adiós. Hasta luego. Hasta luego. Trata a otro peor que no sea nosotros. Chincha, revencha, busca otro. Por tratar mal a las personas. Bueno, creo que podo facer a obra de teatro eu sola. Farei un monólogo. O monólogo máis importante da miña vida. Porque vou ser... Ai, a min todos me parecían bons actores. E David estaba sempre ao meu lado. Quixera arranxalo, pero igual é demasiado tarde. Quería ser mellor persoa e teño que aprender, pero como facelo? E agora, que farei sen David? Quen me vai traer as cousas, levalas, coller as sillas? Eu trateino mal, e ele a min só non me fixo os favores. Habla de mí, señora directora. Pero David, volviches, despois de todo o que che fixe. E non ven ni solo. ¡Rapaces! Que facedes aquí? David dixo que eras boa persoa e nós viñemos por el. Respétanos e faremos todo o mellor posible. Admiramos o teu traballo, pero non nos gustou nada como nos trataches. E se acaso, eu xa chamarei a Vin Diesel para facer a película. Veña, señora directora, queremos triunfar xa. Vale, farémolo xuntos.